O colexiado, si que sufre vostede co Racing. Bueno, Ou disfruta co Racing, este ano toca sufrir. Sí, a mí me gustaría, pois eso, que o Racing, o Pontevedra, esos equipos que están aí, pois se salvasen. E, bueno, como vou moitas veces a Malata a ver fútbol, pois sí, me gustaría que o equipo non estivera pasando por esta situación, claro. Bueno, pois o Racing, que está nunha situación comprometida, aínda que conseguiu unha vitoria importantísima. Eu creo que esta vitoria era de necesidade imperiosa. O Racing que ten que tirar dos seus mellores futbolistas neste momento, e aí apareceu Pablo Rey para facer ese golazo. E que eu creo que o resultado do sábado do Fuenlabrada, Toledo deixaba moi tocados a todos os equipos da zona baixa como non conseguiran a vitoria. E esa vitoria do Toledo no campo do Fuenlabrada. Bueno, neste caso estamos centrándonos un pouco no Racing, para o Rápido tamén era trascendental o partido para manterse entre os 4 primeiros. Mantense entre os 4 primeiros, pero bueno, perdeu un pouquiño esa vantaxe, sobre todo con equipos que chegan dende atrás, por exemplo, é o caso do Celta B. Estamos vendo oportunidades case que todas do Racing, aínda que foi un partido de moitos nervios, moita incerteza, igual non demasiado bo fútbol, pero é que nestas condicións é complicado, Mosqui, aí estamos vendo esa ocasión de Maceiro Pau, aínda que a xogada estaba anulada, é complicado facer bo fútbol. Sí, empezaron os equipos con a idea de non cometer erros para que aproveitara o adversario, pero despois unha segunda parte onde creo que o Racing de Ferrol foi a máis, foi capaz de meter o Bouzas no seu campo e ao final creo que é xusto merecedor da vitoria, aínda que para gañar lle tuvo que meter para min este golazo. Minuto 86 de partido, Pablo Rey tiña que ser o gran capitán do equipo racinguista, o que fixera, bueno, este gol xa o temos visto a Pablo en máis dunha oportunidade, auténtico golazo, 1-0, moitos nervios no treito final, aí temos a Ricardo como escondía esa bola, e unha ocasión do Rápido de Bouzas no tempo engadido, absolutamente, vamos, clarísima. Non é a de Abreu, pero casi. Esta de Trigueros, tremenda, só na área pequena acaba rematando arriba. Pois foi un final de partido, xa digo, dramático, con gol do Racing, con algunha lea entre os xogadores, con esta ocasión clarísima do Rápido de Bouzas e con ese resultado que, repito, lle permite ao Racing de Ferrol seguir na pelexa. Que el equipo ahora está cogiendo una identidad, ha cogido seguridad y entonces ganemos o perdemos, el trabajo está ahí, el esfuerzo, y el otro día pues no se puntuó en Vigo, pero joder, el equipo dominó el partido y creó ocasiones. Y hoy, pues fíjate, sin crear tantas ocasiones claras, pues ha salido la genialidad de Pablo Rey. Al final lo ha decidido el talento, que para eso se paga. Y bueno, creo que hemos tenido nuestras opciones, no ha sido nuestro mejor partido, no vamos a dejar de sonreír mañana, seguro. Seguimos en playoff con la misma distancia, con un partido menos, jugamos en casa la semana que viene, o sea que lo tenemos más cerca.